like endless rain into a paper cup. They slither while they pass and slip away across the universe. Pools of sorrow, waves of joy are drifting. Hoxe imos a viaxar ás terras de Tabeirós. Mais concretamente, imos a acercarnos hasta as parroquias de Arca e do Souto, collemos pola carretera da estrada a Forcarei e ao chegar ao Codeseda collemos a dereita a dirección Campo Lameiro, unha das zonas de arte rupestre máis características de Galicia. Estamos cerca da parroquia de Cequiril, do concello de Cuntis, onde tamén visitaremos os petróglifos en próximos capítulos, pero hoxe ímonos a centrar un pouco máis nunhas construcións antiguas. Tiñan a utilidade de delimitar territorios, propiedades, utilizando a técnica da pedra seca. En algúns casos fanse muiños, en outros casos fanse lavadoiros, tampouco moi coñecidos, porque esta é unha estrada que une a estrada con Campo Lameiro e que francamente está moi pouco utilizada, salvo de vez en cando algúns ciclistas, tractores agrícolas e xente que ten relación co comercio da madeira. Mesmo entrando na parroquia de Souto é onde empezan estes valos feitos coa técnica da pedra seca. Utilizouse en principio polos fenicios e polos etruscos. De feito, a zona de España onde máis se prodigan as construcións feitas con pedra seca nas Illas Baleares. Pero tamén os celtas deixaron aquí esta pegada, unha reminiscencia tamén, quizáis, da cultura castrexa que construían con esta técnica da pedra seca. Consiste simplemente en poñer unha pedra encima da outra sen ningún tipo de masa que as una. Proliferando estas construcións no norte de Galicia, pero tamén na provincia de Pontevedra, sobre todo nas comarcas da Estrada, Cerdedo, Forcarei, Campo Lameiro e Cuntis. Algúns valos dos que vemos aquí datan do ano 1700, do século XVIII. E esta técnica seguíse utilizando hasta os primeiros anos do século XX. Across the universe, Jagaru Deva. Oh, nothing's gonna change my world. Nothing's gonna change my world. Nothing's gonna change. Change my world. Sounds of laughter, shades of life are ringing through my open ears, inciting and inviting me. Limitless, undying love shines around me like a million suns. It calls me on and on across the universe. Jagaru Deva. Oh, Estamos moi preto da zona de Campo Lameiro, o lugar coñecido polos petróglifos, pero tamén os hai en Cequiril, a parroquia de Cuntis que limita con Souto da Estrada. Estamos tamén ao pé do Alto da Conla, onde se reúnen as manadas de cabalos que tamén están desperdigadas por toda a comarca de Tabeirós, Terra de Montes, e aquí mesmo no Souto topamos unha manada que nos paramos un pouco a contemplar. Esperamos que disfrutarades desta viaxe como sempre.